non pretendan volver a enganar aos galegos e galegas e dígano abertamente. Vostedes non queren estas competencias para mellorar a seguridade dos galegos e das galegas. Vostedes o que queren é avanzar cara á independencia de Galicia e, mentras, avanzar cara ao obxectivo que sempre tiveron, botar a Garda Civil e a Policía Nacional da nosa terra. E así que xa lles adianto que de ningunha maneira queda claro que o BNG está máis próximo aos que o seu día practicaban o terrorismo que aqueles que deron a súa vida por España e que deron a vida por defender o ideario da unidade e do Estado español. Ese que a vostedes tanto lle proe, señorías. Simplemente me alegro que exista público, porque isto é o que temos que aturar día tras día neste Parlamento de Galiza. Non importa o tráfico, non importa do que falemos. Parece ser que os mortos, que as vítimas en accidentes de circulación non os importa. Os que somos galegos e mesmo traballamos neste ámbito, si nos importa e moito. Permítame que non lle entre o trapo. Esta proposición de lei non vai contra ninguén, nin vai contra o Estado, nin vai contra ningún goberno, nin siquera, por suposto, vai contra ningún colectivo. Vai en beneficio dos galegos e das galegas, porque entendemos que a xestión do tráfico dende Galiza, como tamén entendeu o señor Palmou do Partido Popular no seu momento, ou o señor Pui tamén do Partido Popular, vai en beneficio dos galegos e das galegas.